atención primaria galega enfróntase a unha presión asistencial crecente pola demanda de atención inmediata ante procesos agudos leves, autolimitados e de baixa complexidade clínica. Ante esta realidade, o modelo XIDE reorganiza os fluxos da demanda e integra a xestión enfermeira da demanda para ofrecer unha resposta protocolizada, autónoma e resolutiva desde a enfermaría. Un modelo innovador, seguro e centrado nas persoas. Cada motivo de consulta espontánea rexístrase en XIDE e, se cumpre criterios, derívase a consulta de enfermaría para a súa resolución con protocolo XED. Usamos o CARE para aplicar o protocolo, rexistrar a actividade e integrar todo automáticamente en Janus 5. Garantimos que cada paciente chegue ao profesional axeitado no momento oportuno. Os protocolos XED, baseados en evidencia e elaborados por equipos multidisciplinares, permítennos resolver procesos agudos leves sen derivación médica, sempre con seguridade e educación sanitaria. É un modelo que mellora a accesibilidade, eficiencia e resolutividade. En 9 meses, 19 protocolos activos permitiron resolver de forma finalista máis dun terzo das consultas, reducindo tempos de espera e reforzando o papel resolutivo da enfermaría. O modelo XED introduce un novo rol resolutivo para a enfermería, responde ao cambio de demanda cidadá e integra tecnoloxía, evidencia e liderado profesional. A innovación nace escoitando os profesionais e confiando na súa capacidade. A xestión enfermeira da demanda é innovación que fai equipo, que aporta, que resolve e faino desde a primeira palabra.